Esta fin de semana Pontevedra volverá a deixarse invadir polo triatlón de máis alto nivel. A cidade acollerá o Campeonato de España por clubes, no que participarán ao redor de 750 deportistas. Por aquí pasaron probas dende a Copa de Europa do ano 2008 en adiante, Copas de Europa, o Campeonato do Mundo, o Campeonato de España, do mundo de dualón, Campeonatos de España. Novamente este fin de semana vamos a tener unha nova invasión de triatlón. O sábado celebrarase a competición da categoría de promoción, ademais dunha proba popular. O domingo pola súa banda será quenda da competición de elite coas primeiras e segundas divisións masculina e feminina. A proba desenvolverase sobre a distancia sprint, que é a que máis predomina neste momento no mundo do triatlón. Sabemos nas series mundiales que antes a distancia fundamental era a distancia olímpica, cada vez máis por razones casi de comunicación e televisivas máis predominantes a distancia sprint, que é de 750 metros da natación, 19-20 kilómetros na bici e 5 kilómetros de carreira a pé. O circuito para o ciclismo pasará por Rafael Areses, a Avenida de Compostela, o Campus e a Avenida de Bos Aires. A suba cara a Monteporreiro será a zona para a proba a pé. Cada un dos equipos participantes contará cun mínimo de 8 deportistas e un máximo de 10. 2008 que empezamos a camiñar conxuntamente, sempre se tivo claro que apostar por este tipo de probas pues era bo, non somente para o deporte, que é o principal obxectivo, non? Para promocionar este deporte en aquel momento bastante descoñecido na nosa cidade e comarca, sino tamén para o movimento económico que xeraban este tipo de probas que xa exceden dos campeonatos galegos, campeonatos locais, non? O Motobike Galaico na proba de promoción feminina é o único club pontevedrés inscrito. Así as cousas, Pablo da Pena, co Cidade de Lugo, ou Carmen Gómez, co Triatlón Ferrol, serán outros locais que participarán na competición.